As Pontes correu contra o cancro o domingo 20 de marzo. En total, unhas 1.150 persoas participaron do evento. Ben a través das carreiras, as máis longas de 6,5 km ou ben na andaina. A choiva apenas trastornou o plan do domingo, algo fresco na carballeira de Dona Rita. E ata a música dun grupo de gaiteiros amenizou un dos tramos máis exixentes da proba ao deixar a fraga. Juan Antonio Gude, cun tempo de 22 minutos e 35 segundos, e Eusebia Maldonado con 29:15, proclamáronse vencedores absolutos da 26ª edición da carreira de San Xosé das Pontes. Hola, bos días, son Juan Gude do Club Monte Penarrubia de Lugo e, bueno, aquí estamos na carreira de San Xosé, en As Pontes, esta carreira clásica, inda que para min é a primeira vez que acudo a ela. E a verdade é que moi contento pola vitoria, pero sobre todo polo carácter que tiña a carreira, que era unha carreira solidaria, apoiando o cancro infantil. E a verdade é que o recorrido me parece totalmente diferente a outras carreiras que hai por Galicia, combinando unha parte de cross con unha parte dunha subida moi importante. E tamén outro factor que me gustou moito foi o gran ambiente que hubo, a pesar de que as condicións climatolóxicas non foron as máis adecuadas, pero a animación e o ambiente, pois estupendo. Nada, quería felicitar a organización por este evento maravilloso, que sigan dándolle este carácter solidario, e a todos os participantes e ao público tamén. Aínda que en realidade gañou a loita contra o cancro, que se visualizou a través da recadación das inscricións duns 2.600 euros que o Concello e o Olimpo entregaron á ONG o Sorriso de Ales. En total, finalizaron a carreira de 6,5 km, 310 persoas, con centros de nenos nas probas de categorías inferiores. Participaron na entrega de premios, entre outros, o concelleiro de Deportes das Pontes, Chicho Tembrás, e a edila de Servicios Sociais, Isabel Fornos. Son Chicho Tembrás, concelleiro de Deportes e Xuventude do Concello das Pontes. Estamos aquí celebrando a 26 carreira de San Xosé. Eu quería destacar sobre todo a cantidad de xente esta carreira solidaria que foi en beneficio da Fundación da Sonrisa de Ales para investigación o cancro infantil, un tipo de cancro que se chama o sarcoma de Ewing. Agradecer sobre todo ao Club Olimpo e a Olalla en representación da Sonrisa de Ales, o poder facer este tipo de probas solidarias e deportivas que dende logo deben ir sempre da man. Aquí no Concello de As Pontes é algo que sempre responde moi ben a xente deste Concello e a xente tamén da comarca, que quero destacar que viñeron moita xente de Cabanas, de Pontedeume, dos concellos limítrofes con este de aquí. Por a miña parte, dende aquí que me dan a oportunidade de expresar un pouquiño o sentimento de aquí desde As Pontes sobre estas carreiras, facer un chamamento para o ano sobre estas fechas que, por favor, toda a xente, todo este mundo do atletismo, do deporte en xeral, animarvos dende aquí a vir a As Pontes de García Rodríguez neste mes de marzo 2017, esperando que superemos a cifra de participantes deste ano, que estuvo en torno a 1.200 participantes. Queríamos seguir progresando e seguir crecendo, sobre todo, como xa dixen en principio, nestas carreiras deportivas solidarias que teñen unha moi boa aceptación, como non pode ser de outro xeito. A proba destaca como unha das clásicas dentro do calendario galego de populares. Mentre os afeiçoados máis en forma participaron na carreira, outras persoas optaron pola andaina. Ría de Ferrol, Atletismo Narón, Egobarros de Viveiro, Náutico de Narón, Monumental de Lugo, Corredores Populares da Armada, Castro de Lobadiz, Escola Paula Mallobre, Trinity, Negreira e Vilalba foron algúns dos clubes que acudiron á cita coa que colaboraba o Olimpo. O Club Pontés tamén organiza outra proba multitudinaria a San Silvestre, que pecha o ano con decenas de persoas correndo disfrazadas.
Hola a todos, soy Miguel Viraboy, secretario y miembro del Club Atletismo Olimpo, organizador de la carrera de San José de Aspontes. En primer lugar, agradecer a todos los participantes la colaboración en esta carrera, que es dedicada a la ayuda de la lucha contra el cáncer infantil. Colaboramos con una asociación que se llama La Sonrisa de Alex, y por eso agradecer a todos su aporte, su pequeño y gran granito de arena. Agradecer a todos los colaboradores también su ayuda, porque sin ellos pues también sería difícil llegar a organizar cualquier evento, y más uno como este. Desde aquí pues animamos a toda la gente posible para el año que viene a participar en la 27 edición de la carrera de Aspontes.